Pois, importante, sobre todo Non sei se recordar unha persona sigue operativo. funcionaria. Non podo funcionar. Sí, activado, Vale. Que faleceu no Está. Nada, algo pois, importante, sobre todo pois, para recordar a unha persoa que foi funcionario neste Concello durante moitos anos e que faleceu precisamente enterrou, que foi o señor Genaro, no que, pois, eu creo que moitos que estivemos aquí tivemos a oportunidade de coñecelo, de saber do seu bo facer e sobre todo pois, unha persoa que dedicou pois, tantos anos da súa vida pois, ao servicio municipal e a este Concello. Polo tanto, pois, a ela, a súa familia, pois, trasladarlle, a súa familia sobre todo, pois, trasladarlle pois, eso, pois, o pésame que se deixamos en persona, pero tamén o da corporación municipal do Feixón, unha vez máis, pois, o Ah, O que necesita é urgente. El que necesita sí. Sí. Está listo todo, eh? Como está? Estánse? Sí? Sí. Bueno, pues, boas tardes a todos. Sesión extraordinaria urxente do 7 de decembro de 2023. Punto número 1 é notificación da urxencia da convocatoria. Bueno, pues, boas tardes a todos. Sesión extraordinaria urxente do 7 de decembro de 2023. O punto número 1 é ratificación da urxencia da Sí, convocatoria boas tardes, noites. desta sesión. Ben, con respecto a este primeiro punto quixéramos quixéramos puntualizar algunhas cousiñas porque no que levamos de mandato dende xuño fixéronse un total de, contando o pleno de hoxe, 9 plenos, non? O 17 de xuño, pleno de Constitución, o 27 de xuño, pleno de Organización, o 19 de xullo, pleno ordinario, 30 de agosto, pleno extraordinario, 13 de setembro, pleno ordinario, 20 de setembro, pleno extraordinario, 13 de outubro, pleno extraordinario e urxente, 8 de novembro, pleno ordinario e o de hoxe, pleno extraordinario e urxente. En resumo, dous plenos ordinarios, bueno, tres, e o resto plenos extraordinarios. Ben, con isto que se quere dicir? Con isto quérese dicir que no pleno de organización se estipulou a organización. E a organización díxose que iba a ser un pleno cada 2 meses, coincidindo con xaneiro, cos meses de xaneiro, marzo, xullo, setembro, novembro de cada ano. Pero vemos que en menos de 6 meses, porque os 6 meses cúmprense o 17 deste mes, hai 9 plenos. Polo tanto, pedímoslle que se vai a ser así constantemente, se cambien as normas, non? E se convoque un pleno mensual para que non teña que convocarse un pleno extraordinario e urxente cada X tempo. Polo tanto, neste punto consideramos que algúns puntos se ben son urxentes, outros puntos non, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención. Mensual para que non teña que convocarse un pleno extraordinario e urxente cada X tempo. Por tanto, neste punto consideramos que algúns puntos se ben son urxentes, outros puntos non, por lo tanto, o noso voto vai ser a abstención. Moitas gracias, señor Irís. Unha acotación por parte do Grupo Municipal, por lo tanto, votamos este punto. Votos a favor. Da información do Concello de Feixón. Abstencións 3. O documento que se eleva Bueno, pasamos ao punto do pleno constituye a número política de seguridade da información. Número 2 do orden do día, aprobación da política de seguridade da información do Concello de Feixón. O documento que se eleva á aprobación do pleno constituye a política de seguridade da información do Concello de Feixón en cumprimento do artigo 12 e da medida de seguridade ORC.1 contemplada no anexo 2 do Real Decreto 311/2022 do 3 de maio, polo que se regula o Esquema Nacional de Seguridade. A estrutura deste documento segue as pautas establecidas pola guía publicada polo Centro Criptolóxico Nacional, ente adscrito ao Centro Nacional de Inteligencia, para a redacción da política de seguridade no ámbito do Esquema Nacional de Seguridade. En política de seguridade da información recolle a postura do Concello en canto á seguridade da información e establece os criterios xerais que teñen que rexer a actividade do organismo en canto á seguridade. O obxectivo da seguridade da información é garantir a calidade da información e a prestación continuada dos servizos, actuando preventivamente, supervisando a actividade diaria e reaccionando con presteza aos incidentes. Os sistemas de información deben estar protegidos contra as ameazas de rápida evolución con potencial para incidir na disponibilidade, integridade, confidencialidade, autenticidade, fiabilidade, uso previsto e valor da información e os servizos. Para defenderse destas ameazas, requírese unha estrategia que se adapte aos cambios nas condicións da contorna para garantir a prestación continua dos servizos. Isto implica que se teñen que aplicar as medidas de seguridade exigidas polo Esquema Nacional de Seguridade e a Lei Orgánica de Protección de Datos, así como realizar un seguimento continuo dos niveis de prestación dos servizos, seguir e analizar as vulnerabilidades reportadas e preparar unha resposta efectiva aos incidentes para garantir a continuidade dos servicios prestados. Actualmente no Concello de Boquexón está a obtención do certificado de conformidade no esquema nacional de seguridade en base ao perfil de cumprimento específico para que se fai preciso aprobar a política de seguridade da información do Concello. Esta política non deixa de ser un mecanismo para garantir o cumprimento dos principios de eficacia e eficiencia da actuación da Administración Pública recollido no proxecto 103 da Constitución Española. Porén, o dito trátase de adoptar unha política que contén o compromiso de toda a corporación municipal de adoptar unha política de seguridade e información, garantir a confidencialidade, integridade, autenticidade, trazabilidade da información e a prestación continua dos servizos. Por lo tanto, proponse a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a política de seguridade da información do Concello de Boqueixón. Segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia no portal de transparencia do Concello de Boqueixón. Terceiro, esta política de seguridade da información será efectiva dende a data da súa aprobación e ata que sexa reemplazada por unha nova política de seguridade da información. Moi ben, grazas. Ben, con respecto a este punto imos votar favorablemente, é un punto que está bastante claro, non? Aínda que consideramos que é un asunto ordinario que traen hoxe aquí como extraordinario a este pleno extraordinario e urxente, non? Está claro, o que se pretende con isto é fomentar a relación electrónica da cidadanía co Concello e crear a confianza necesaria entre o cidadán e o Concello de Boqueixón nesa relación entre ambos, non? Aparte disto, pois, sigue un marco normativo, leis, decretos, resolucións e outros. Por lo tanto, o noso voto neste senso vai ser favorable. Relación entre ambos, non? Aparte disto, pois, sigue un marco normativo, leis, Sí, boas noites. Pola nosa parte tamén imos a votar favorablemente, xa está explicado na proposta de aprobación tal como leu o señor alcalde, como apuntillou o señor Eirís, e polo tanto o noso voto vai a ser favorable. Boas noites. Pola nosa parte tamén imos a votar favorablemente, xa está explicado na proposta de aprobación tal como leu o señor alcalde, como apuntillou o señor Eirís, e polo tanto o noso voto vai a ser favorable. Moi ben, pois, pasamos, polo tanto, pois, unha vez rematado o debate, pasamos polo tanto a votación do punto número 2 do orden do día. Votos a favor. Apróbase por unanimidade, por lo tanto, este punto número 2 do orden do día. Pasamos, por lo tanto, pois, ao punto número 3 do orden do día, que é a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana, a aprobación inicial. Trátase da ordenanza reguladora sobre este imposto, conta coa Unha información detallada que teñen todos os concelleiros, onde pois, o artigo número 1, artigo número 2.1 constitúe efecto imponible do imposto de incremento do valor que experimentan os terreos de naturaleza urbana e que se ponga manifesto en consecuencia da transmisión da súa propiedade por calquer título, constitución ou transmisión de calquer dereito real de goce e limitativo de dominio sobre os referidos bens. O título que se refire ao apartado anterior será todo feito acto ou contrato, calquera que sexa a súa forma, que orixine un cambio do suxeito titular das facultades dominicais e disposición ou aproveitamento sobre un terreo teña lugar por Ministerio de Lei por actos mortis causa intervivos de título generoso gratuito. Está suxeito a este imposto de incremento do valor que experimenten os terreos que deban ter consideración de urbanos a efectos de impostos sobre bens inmóveis, con independencia que estén contemplados como tales no catastro ou no padrón BOIB. En consecuencia, estará suxeito o incremento de valor que experimenten os terreos definidos como urbanos nas normas reguladoras do catastro inmobiliario. E non estarán suxeitos a este imposto pois os incrementos de valor que experimenten os terreos que teñan consideración de rústicos para os efectos do imposto sobre bens inmóveis, as achegas de bens de dereito realizadas polos cónxuxes á sociedade conxugal, as adxudicacións que ao seu favor en pagamento delas se verifiquen e as transmisións que se fagan os cónxuxes en pagamento dos seus saberes, etc. Pois unha serie tamén de... Ben, con respecto a este punto número 3, que é a aprobación inicial da ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terreos urbanos, está ben que poñamos blanco sobre negro o que pasa, non? Ben, con respecto a este punto, este imposto creouse aló no ano 2004, no pleno extraordinario do 12 de novembro dese ano, con entrada en vigor o 1 de xaneiro do 2005. Ben, a nosa agrupación presentou a moción 899 para a retirada deste o 10 de maio do 2017, que foi aprobada por unanimidade dos dous grupos, tanto o Grupo Popular como o noso grupo. Esa mesma sesión do 2017, o anterior alcalde dixo textualmente: a recadación é moi escasa, polo que a súa retirada non afectaría moito ás arcas municipais. Ben, no pleno de xullo dese mesmo ano, no ano 2017, aprobouse a derogación desta ordenanza que hoxe se trae aquí, tamén por unanimidade. No ano 2021, o 9 de novembro dese ano, publicouse no BOE o Real Decreto 25/2021, polo que se adapta a Lei Reguladora das Facendas Locais á xurisprudencia do Tribunal Constitucional, no tocante á declaración de inconstitucionalidade da determinación da base imponible do imposto, comúnmente denominado, este que se trae hoxe a pleno, plusvalía municipal. As modificacións especificadas no Real Decreto entraron en vigor un día máis tarde, o 10 do 11 do ano 21, para os concellos que o tiñan en vixencia. O que defendemos é a súa persistencia en concellos grandes. Por exemplo, concellos como Santiago, Coruña, Ferrol, Vigo, etc., supoñen millóns de euros. Para Boqueixón non supón, evidentemente, ese montante. Aproximadamente uns 15.000 euros ano. Polo tanto, non cremos necesario ese imposto, vendo os antecedentes que se dicían previamente de que as finanzas municipais están ben. En consecuencia, non entendemos a que ven a creación ou digamos, a inclusión de novo deste imposto, que é un imposto que non teñen todos os concellos, porque é un imposto voluntario, é un imposto municipal. Ao ser este imposto, actualmente non estaba establecido no noso concello, como xa dixen previamente. En que consiste? Bueno, pois consiste en que grava o incremento de valor que experimentan os terreos urbanos durante o tempo no que se teñen en propiedade e que debe liquidarse únicamente en caso de transmisión do ben, por venda, doazón ou herdanza, e só se efectivamente existe dito aumento de valor, xa que non sempre existe este. No informe que se nos presenta dice que é unha fonte de recursos para que o Concello poida seguir prestando servizos públicos de calidade nun contexto de forte subida do custe da prestación dos servizos públicos impropios. E puntualizo ese tema, servizos públicos impropios que presta o Concello de Boqueixón. É unha insuficiente financiación destes o que obriga ao Concello a dedicar cada vez máis recursos propios para a financiación deste e evitar así un déficit estructural nas contas municipais. Ben, con isto quero facer referencia a un servizo público impropio como é o SAF. O SAF municipal, todos os concellos de Galicia con sentido común reclaman e exixen a Xunta que aumente o orzamento deste servizo que non é de competencia municipal, que é un servizo público, polo tanto, impropio, e que debería financiarse cunha maior cantidade por parte da Xunta e do Estado, que a Xunta, evidentemente, ten as competencias neste punto. Entón, a maior financiación dese servicio posibilitaría que non se trouxese hoxe e aquí a recuperación deste imposto, porque teñen que os veciños e veciñas pagar por uns servizos públicos que non lle son propios ao Concello de Boqueixón, que terían que vir, por tanto, eses cartos doutras administracións públicas. O SAF, polo tanto, a financiación deste é outro tema forte, é asimétrica. O Concello proporcionalmente, digamos, pon máis para este servizo que a propia Xunta, sendo unha competencia autonómica. Por lo tanto, o que sería importante é reclamar constantemente a través da FEGAMP e doutras institucións unha financiación adecuada do servizo deste e doutros, porque os concellos non poden verse afogados e repercutir as consecuencias no contribuinte. Con esta argumentación, o Concello recoñece máis menos a súa incapacidade para autofinanciarse, tal e como estamos na actualidade, porque senón non ten sentido que se traiga hoxe aquí, despois do ano 2017, un imposto que pode supoñer 15.000 euros. E se se trae aquí, e se di que eses 15.000 euros para onde son? Non? Cal é a previsión de ingresos polo imposto? Bueno, pode ser máis menos 15.000 euros. Quen xestionará ese imposto? O Concello, a Diputación, e para onde van eses cartos? Eso tampouco se especifica na documentación que se nos aporta para este punto. Polo tanto, pois agradeceríalles que neste punto puntualizasen algún dos temas que acabo de mencionar nesta primeira intervención. Para onde van eses cartos? Eso tampouco se especifica na documentación que se nos aporta para este punto. Por lo tanto, pois agradeceríalles. Moi ben. Pois, como recordou o señor Eirís na súa intervención, eu tamén vou a facer como propias as palabras do anterior alcalde do ano 2017, dicindo que é un imposto cuya recaudación ou para o que se prevé unha recaudación moi pouco significativa con respecto ao montante total do orzamento do Concello de Boqueixón e non vai a repercutir ni moito menos na maioría da población de Boqueixón, senón nun porcentaxe, nun número de operacións escasas. A experiencia que temos aquí nos últimos anos é que todos os anos, pois non sei exactamente o número, pero hai unha media de 12, 15, ao mellor 20 solicitudes de liquidación deste imposto, é dicir, xente que vende fincas ou propiedades de naturaleza urbana que lle solicita ao Concello que se liquide este imposto. Isto é porque pois na maioría dos concellos da comarca ou na maioría dos concellos de Galicia este imposto está en vigor. No seu día pois decideuse que non se iba a gravar este incremento de valor dos bens de naturaleza urbana e hoxe pois a situación é, bueno, pois como acaba de decir o señor Iván. é distinta, xa que o Concello está asumindo un montón de competencias impropias que son deficitarias e, pois, bueno, aínda que isto vai a contribuir dunha maneira bastante escasa a súa financiación, pois, bueno, creo que é de dereito ou creo que é de lógica que se busquen optimizar os recursos por parte do Concello e que o déficit se poida minorar. Dunha maneira bastante escasa a súa financiación. Gracias, señor Iglesias. Creo que é de dereito, creo que é de lógica que se busquen. Ben, moi brevemente. Ben, se teñen claro máis ou menos, porque entendo que isto se fixo porque o orzamento, o borrador vai a sair próximamente, se teñen máis ou menos claro canto vai a ser, en que se vai investir ou invertir ese montante que se prevé poida existir para o próximo ano. Entón, como se vai a implantar sí ou sí, eu o que lles pediría é que sexa especificamente para o tema de conciliación no noso Concello, para promovelo e para darlle pulo, non? Por que digo isto? Porque o tema, por exemplo, a conciliación nestas datas, noutros concellos, no Concello de Touro supón 35 euros, no Concello do Pino 20 euros e no Concello de Boqueixón 50 euros. Ben, pois aí vese un pouquiño, digamos, a distinción que hai entre uns concellos e outros, sendo Touro doutro partido, pero Pino do mesmo partido que goberna o noso concello. Polo tanto, xa que se vai a repercutir co imposto, digamos, se vai a promulgar este imposto aquí, polo menos que ese montante que o señor Iglesias di que son 12, 15 liquidacións aproximadamente, que repercuta especificamente neste punto e que o servizo de conciliación se lle dea o pulo que non se está dando. Iglesias di que son 12, 15 liquidacións aproximadamente, que repercuta. Sí, simplemente decirlle que efectivamente a previsión de recaudación deste imposto no orzamento do ano 24 pois vai a ser aproximadamente de 15.000 euros, tal como se falou anteriormente, é dicir, anda vostede no certo ou acertou bastante ou apuntou bastante ben e tomamos nota da súa recomendación para intentar dar uns servicios máis axeitados á economía dos veciños de Boqueixo. Anda vostede no certo. Moitas grazas, pasamos, unha vez rematado o debate, a votación deste punto número 3, para intentar ordenanza fiscal reguladora uns servicios máis axeitados á economía dos veciños de Boqueixo. A favor. Moitas gracias, pasamos, unha vez rematado o debate, á votación deste punto número 3, ordenanza fiscal reguladora do imposto de incremento da nosa estrutura na naturaleza urbana. Votos a favor? Pasamos ao punto número 4. Abstencións? Votos en contra? Tres votos en contra. Ampliación de crédito, crédito extraordinario Moi ben. 2023, Pasamos guión 2, aprobación ao punto parcial. número 4 Bueno, do pues, orden do día. trátase de, con esta modificación de crédito, Modificación de crédito, crédito extraordinario 2023, de consignación orzamentaria guión 2, aprobación neste momento inicial. do orzamento municipal de 2023 que Bueno, pues trátase de, con esta modificación de crédito, de cubrir, pues, atencións para as que non existe consignación orzamentaria neste momento no orzamento municipal do 2023 e que non poden demorarse, pois, hasta o seguinte exercicio. Por lo tanto, tal como acompaña a documentación que teñen os membros de toda a corporación, basicamente, pois, son modificacións presupuestarias para o post 2021, complementos do post tamén 2021, plan municipal de obras 2023 e outra modificación do plan municipal de obras 2023 que suma un total de 44.536,52 euros. Por tanto, bueno, pues, preténdese modificar Ben, con respecto a este cuarto punto, que é a modificación de crédito, un crédito extraordinario, ben, son catro puntos, non? Dous puntos que teñen que ver co pos máis do ano 2021 e o punto 3 e o punto 4 que son o Plan Municipal de Obras do ano 2023 que, como se especifica, é para a reparación de beira rúas en Estedo Forte e Campo Rapado e a reposición dun muro en Campo Rapado. Ben, con respecto, imos votar favorablemente neste cuarto punto, pero quero facer algunha puntualización ao respecto. Ben, con respecto aos puntos 1 e 2 do POS máis 2021, a xustificación da subvención produciuse en decembro do 2022 e en marzo dice que a medición final non corresponde. Se houvese feito antes, non tería que afrontar o Concello quizáis o montante total que está afrontando, eses 9.848,44 euros e 6.674,12 euros, senón que serían afrontados con cargo ao POS do ano 21. E con respecto ao punto 3 e ao punto 4, que son a reparación das beirarrúas en Estedo Forte Campo Rapado e a reposición dun muro de contención en Campo Rapado, creemos esas dúas actuacións que sí, aí, sí son imprescindibles que se fagan o máis axiña posible. Este punto pódese dicir que parcialmente pode ser urxente, non? Polo tanto, o noso voto vai ser favorable neste actuacións que sí, aí, si son imprescindibles que se fagan o máis axiña posible. Este punto pódese dicir que parcialmente pode ser. Moi ben, pois pola nosa parte agradecemos o voto favorable do grupo de veciños e non temos nada máis que engadir, simplemente puntualizar que esas diferencias nas medicións, ese non que me corrixa Manolo Fernández, que é o concelleiro de Obras, veñen dadas, bueno, pois porque a medida que se van executando obras sempre aparecen imprevistos ou aparecen cousas que non se teñen previstas na redacción inicial dos proxectos, como pasa en toda obra pública e en toda obra privada. Un cando fai obras na súa casa tamén sucede isto, non? Que ten pensado facer unha cousa e despois aparecen imprevistos polo camiño que fan necesario pois gastar un pouquiño máis. E iso é o orixen destas diferencias. Na súa casa tamén sucede isto, non? Que ten pensado facer unha cousa e despois aparecen imprevistos polo camiño que fan necesario pois gastar un pouquiño máis. E iso é o orixen destas diferencias. Moi ben, moitas gracias, señor Iglesias. Pasamos, polo tanto, á votación deste punto número 4, modificación de crédito, crédito extraordinario 2023-2, na aprobación inicial. Votos a favor. Apróbase por unanimidade este punto. Pasamos ao punto número 5 da orden do día, modificación de crédito, suplemento de crédito 2023-1, aprobación inicial. Igual que anterior, pois o expediente tramítase co fin de cubrir as funcións para as que non existe suficiente consignación documentaria no orzamento municipal do 2023, son pois partidas vinculadas á pavimentación de vías públicas, inversión en terreos, pavimentación de vías públicas e inversión en terreos, asistencia social primaria, traballos realizados a través de empresas profesionais, promoción e fomento do deporte, inversión asociada ao funcionamento de servicios dado órganos de goberno, atencións protocolarias, órganos de goberno, outras indemnizacións, administración xeral e equipos de proceso de información, administración xeral de servicios de comunicacións, administración xeral de servicios postais, administración xeral outros gastos diversos, administración xeral outros gastos, traballos realizados por outras empresas profesionais. Administración xeral, un total de modificación orzamentaria. Ben, con respecto a este punto número 5, que é outra modificación de crédito que se trae aquí hoxe, é por 41.806,97 euros en varias partidas. O noso voto tamén neste quinto punto, como no cuarto punto, vai ser favorable neste sentido. Outra modificación de crédito que se trae aquí hoxe é por 41.806,97 euros en varias partidas. Pois nada máis que engadir. O noso voto tamén neste quinto punto, como no cuarto punto, vai ser favorable neste sentido. Votos a favor. Aprobamos por unanimidade este punto número 5 e pasamos ao punto número 6. Corporación Municipal do Concello de Ponteceso, delegación na Xunta de Goberno local das competencias plenarias en materia de contratación. Pasamos decir, tal como especifica o expediente, o que ten a Corporación Municipal do Concello de Ponteceso pode delegar no exercicio das súas actuacións na Xunta de Goberno local unha serie de competencias, entre as competencias delegadas están as contidas na letra Ñ, este expediente, o que ten os proxectos de obras e servicios cando sexa pode delegar no exercicio das súas atribucións na Xunta de Goberno local unha serie de competencias. Entre as competencias delegadas están as contidas na letra Ñ, como son, pois, a aprobación dos proxectos de obras e servicios cando sexa competente para a súa contratación e concesión e cando aínda non estean previstos nos orzamentos, do acordo é delegar na Xunta de Goberno local estas reglas. Por lo tanto, establece a letra E no artigo 22 que no primeiro pleno de organización nos quedou pouca clase, por lo tanto, pois, a proposta do acordo é delegar na Xunta de Goberno local o exercicio das atribucións do pleno que establece a letra N do artigo 22.2 da Lei 7/1974 de 2 de abril, reguladora das bases do Segundo local, este acordo de disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, polo que se transpone un ordenamento xurídico. Ben, con respecto a este punto número 6, con respecto a este punto número 6, que é o último punto da orde do día de hoxe, que versa sobre a delegación na Xunta de Goberno local das competencias plenarias en materia de contratación. Digamos, o enunciado define un pouquiño o que se pretende, non? É delegar unhas competencias que lle son propias ao Pleno, a este órgano, na Xunta de Goberno, onde está representado só o equipo de goberno municipal, a oposición non. Por lo tanto, o corolario final é que é legal, sí, pero creemos que non é ético dende o noso punto de vista. Pode ser técnicamente máis áxil para non ter que convocar plenos, pero polo que vimos, polo que estamos vendo, en menos de 6 meses houbo 9 plenos, polo tanto, pode ser técnicamente máis áxil, pero política e democráticamente é bastante inasumible, polo menos pola nosa parte, porque consideramos que a contratación de, fundamentalmente, isto supoño que se fai por tres aspectos fundamentais, a contratación do tema das sendas e a contratación do tema do SAP, porque o resto das contratacións, que supoñen menos dun 10% do orzamento total, xa se están facendo na comisión para isto e na Xunta de Goberno. Polo tanto, consideramos que delegar na Xunta de Goberno a contratación de todas as obras, como dixen antes, pódese facer, pero democráticamente é bastante inasumible. Comisión para isto, e na Xunta de Goberno. Polo tanto, consideramos que delegar na Xunta de Goberno a contratación de todas as obras, como dixen antes, a proposta, como resumeu Juan, isto é un tema que quedou pendente de aprobar no pleno de Constitución da Corporación, e o feito de que as obras se aproben en Xunta de Goberno local non lle resta nin transparencia ao proceso, nin lle resta información a ningún grupo político que a van a ter ustedes ou a ten vostedes de maneira puntual, sempre que a soliciten ou sempre que pregunten. Entonces é unha cuestión de operatividade, entonces o noso grupo vai a votar a favor neste punto. Sempre que a soliciten ou sempre que pregunten. Moitas gracias, señor Iglesias. Pasamos unha cuestión de operatividade, entonces Sí, ben, moi brevemente tamén. É dicir, con isto, na Xunta de Goberno local, evidentemente, apróbanse temas que nós vemos a posteriori, non? Polo tanto, imos a rebufo dos temas que se aproban. En consecuencia, transparencia, evidentemente, claro, porque todo está na sede electrónica, evidentemente, pero unha vez que xa se aproba na Xunta de Goberno. En consecuencia, sigo dicindo o que dicía previamente. Pode ser máis áxil ou máis operativo, como dixo vostede, ahora, ben democrático, non sei, porque realmente, por esa regla de tres, na Xunta de Goberno podemos estar representantes dos dous grupos proporcionalmente. Ou non existir a Xunta de Goberno, porque nos concellos de menos de 5.000 habitantes non ten por que existir esta. En consecuencia, tamén se pode traer aquí o de convocar, xa que estamos falando desto de que non se fixo no pleno de organización, pois traer aquí o de convocar un pleno cada mes, porque realmente en 6 meses levamos feitos nove plenos. E iso non se trae, traise isto. En consecuencia, legal sí, como xa dixen previamente, pero ética e políticamente bastante complexo de asumir este tema, porque evidentemente nesa xunta están só vostedes, representantes do seu grupo. Legal, sí, como xa dixen previamente, pero ética e políticamente bastante complexo de asumir este tema, porque evidentemente nesa xunta están só vostedes, representantes do seu Só aclarar que as competencias que se delegan, ten que convocarse a comisión informativa, en este caso de Facenda, polo importe da cuantía. E logo, o que decía vostede que da Xunta de Goberno non pode estar a oposición, porque a Xunta de Goberno forman os tenientes de alcalde. Outra cousa é que fose un goberno de coalición ou bueno, pero bueno, simplemente iso. O que decía vostede que queda suficientemente aclarado e tamén a Xunta de Goberno non pode estar a oposición, porque a Xunta de Goberno forman os tenientes de alcalde. Normal e sobre todo un goberno de coalición ou non sei cantos concellos hai en Galicia e en España que estas competencias están delegadas sempre. Pois creo que queda suficientemente aclarado e tamén debatido este punto, que se trata, pois, de un trámite bastante normal e sobre todo, pois, habitual en todos e cantos concellos hai en Galicia e en España que estas competencias están delegadas sempre no pleno. Pasamos, polo tanto, pois, a votación deste punto. Votos a favor.